que a información deportiva. Vista Alegre volve a converterse nun punto de encontro para os máis novos co regreso do Deporcampus. Máis dun 100 de nenos participan nesta iniciativa que achega a Boiro á metodoloxía de traballo da canteira do Deportivo. As instalacións municipais de Vista Alegre acollen unha nova edición do Deporcampus. Máis de 100 nenos e nenas participan este verán nunha actividade que combina aprendizaxe, deporte e diversión. A verdad que foi todo un éxito, enchemos as plazas todas as que había disponibles, temos máis de 100 nenos aquí, está sendo un gusto a verdade, con estes dous campos maravillosos que nos deixa o Boiro, tamén a colaboración do club que están pendientes de todo, de que non lles falte nada aos nenos, e pois nós moi contentos de poder estar aquí un ano máis. Ao longo de 5 xornadas, os participantes traballan a coordinación a través de xogos, melloran conceptos técnicos e tácticos e participan en circuitos, retos e partidos adaptados á súa idade. Un pouco a idea que temos aquí neste campus é tratar de levarlle os nenos pois un pouco o día a día no que é a cidade deportiva en Abegondo e como traballamos coa canteira, non? Ao final vimos aquí pois 6 técnicos da Coruña que traemos un pouco o modelo de traballo dali, a metodoloxía, e intentamos nestes 5 días pois intentar inculcar un pouco eso, tanto a nosa metodoloxía de traballo como tamén o tema de valores de deportivo e todo o que significa para nós pois representar este escudo. Desde a organización destacan a gran resposta das familias, xa que se cubriron todas as prazas dispoñibles e sinalan que o principal obxectivo é que os cativos desfruten dunha experiencia diferente sen deixar de aprender. A verdade é que moi ben, os nenos están moi contentos, eu creo que para eles tamén é unha semana de disfrute, de divertimento, máis alá de o que poidan aprender máis ou menos, e ese é un pouco o obxectivo deportivo. O Deporcampus continuará en Boiro ata este venres, consolidándose un verán máis como unha das propostas deportivas con maior participación para a rapazada da comarca.